Ábrelle a porta á cultura. Hola, boa tarde. Ricardo Carballo Calero, Corazón de Terra, ok? É unha banda deseñada, capa dura, unha edición magnífica, ok? A preto e branco. E todo o libro ten unha casa editorial que está detrás, ese ten dúas, para que ficase mellor. Temos a Cabeza Editora, que é o selo da GAL, Asociación Galega da Lingua, e temos Demo, que é unha editora especializada en banda deseñada. Como naceu este libro? Este libro foi unha idea de Eduardo Maragoto, que é presidente da GAL. Estamos a pensar en ideas para difundir Carballo Calero este ano. O habitual é facer ensaios, hai moitos ensaios, o habitual é facer editar as súas obras, tamén é super común, tamén se pode facer concursos musicais, podes facer moitas cousas. Nos pensamos nunha banda deseñada tamén. Por qué? Porque unha banda deseñada ten un formato, ten unha linguaxe diferente, e entón permite chegar a persoas que lles dá certa preguiza ler un ensayo, ou ler narrativa, ou ler poesía. Okay? Non é o meu caso, mas moitas persoas teñen esa preguiza e está ben, vivan as preguizas. Entón, a banda deseñada é un formato diferente. É un formato que permite que unha persoa que non coñece Carballo Calero teña curiosidade e tal vez consiga ficar seducido pola figura de Carballo Calero. Por que seduce Carballo Calero? Desto falar máis despois aos porteiristas. A mí, personalmente, fascíname porque nos anos 70 el chega a conclusión ou descobre ou ten un insight de que o galego se continuase pola vía de ser separado do portugués non ia conseguir progresar, e entón el decide, el podía facer dúas cousas. El podía dizer, bon, eu descubrín isto, mas vou ficar calado para manterme no centro do sistema. Ele estaba no centro do sistema, que Carballo Calero era nos anos 70 unha peza fundamental do galeguismo, que era o top, ok? E el dice, bon, eu penso que o galego debe fusionarse co portugués, mas isto ten un problema. Se eu digo isto, tal vez deixe de estar no top e pase a estar no infra. E el foi honesto consigo mesmo e el decidiu difundir isto. E os seus receos cumpríronse e el ficou abaixo. Por iso demoráronse 20 anos en dedicarle as letras. Entón, a banda deseñada, penso que dice, todo isto que estou a dicer pode interesar a persoas galeguistas, concienciadas, mas a banda deseñada é capaz de chegar a público diferente. Eu, por exemplo, estive vendo os mecenas no Berkami. Son 300 persoas que apañaron este libro. Eu coñecía bastantes, mas había moita xente que non coñecía, e iso é maravilloso. Dizer, non coñecer as persoas que compran os libros é maravilloso. Cando os coñeces todos, temos un problema. Depois, tentamos facer unha banda deseñada que fose... Dizer, cando vamos a unha librería de segunda mão e vemos ali libros, no fundo, se fose un autor non ficaría moi contente, porque, que dicer, alguén comprou ese libro, a da altura dice, este libro non me interesa, e vai para unha alfarrabista, para unha librería de segunda mão. Eu penso que este libro nunca vai estar nunha librería de segunda mão. Que dicer, penso que vai ser un libro que as persoas van mimar, que vai ocupar un posto importante nas bibliotecas das persoas, e van pasar 20 anos, e alguén vai querer compralo, e terá que ir a Amazon e pagar 500 euros. Isto é convencido disso. Mas podíamos falar agora un pouco... Fache de Demo. Demo? E Demo é unha editora, que dicer, se isto fose feito só por nós, por outra vez, non sería tan ben. Que dicer, non somos unha editora de ensayo, de narrativa. Fai falta un especialista en banda deseñada. E o señor Manuel Cráneo é un especialista en banda deseñada e por iso ficou tan ben. Que dicer, Cráneo é fundamental neste proxecto. E facer este libro co coronavirus foi moi complicado. Que dicer, ele é pai, eu son pai, que son pais, todo mundo pai. E cando és pai e a miúdo está en casa é moi difícil. Que dice, realmente foi un esforzo titánico, ¿no? Enviábamos WhatsApps ás 3 da madrugada e infelizmente tiñamos resposta. Isto que dice que o persoal estaba traballando. E entón, que dice, este é un libro de combate, ¿no? Que naceu realmente nunha época de combate. E sin Manel Cráneo, que ficaría moito peor. Bon, nos temos a idea e falamos con Xico. Por qué? Porque Xico é un louco da banda deseñada, é rotirista, ten moita imaginación e el pega na idea, sen pensar moito nas consecuencias, porque ese pobre home e ese pobre muller ficaron esclavizados por esta obra. Pero agora fala de vos. Bueno, déxame aquí. Por favor. Ben, tamén hai que lembrar aquí o Xermán Hermida, que non está, mas debería estar, que foi tamén un dos que comezou o proxecto e tivo a iniciativa de levarlo adiante. E, bon, xa vedes que aquí hai un montón de logotipos, concellos, librerías como a Librería Cómic, a Librería Paz, a Mesa, a Bedebanda, en fin, temos aquí un montón de xente colaborando para que isto fose unha realidade.
Nada, en fin, non sei se falarmos un poquinho do BD ou se non antes a Irene que nos conte un poquinho o proxecto. Queres falarte un poquinho do proxecto de... Eu podo falar de como comezou, non? Comezou Valentín, falou co Xico para dar comezo ao proxecto e isto era en decembro do 2018. Desde decembro do 2018 o tempo que pasou para que saíse isto. Isto, claro, digamos que os dous non somos roteiristas, non somos guionistas profesionais, encantounos a historia, encantounos o que podíamos facer coa biografía de Ricardo Carballo Calero e comezamos a falar entre nós. Aquí ten un papel fundamental Xermán Hermida, que é outro axudante de roteirista. Empezamos aí a facer piadas, a ver como facíamos con isto, como tal, e entón dixemos, antes de nada, aínda que temos información sobre Ricardo Carballo Calero, que nós somos apaixonadas e apaixonados del, temos que ler todo o que hai. Entonces comezamos a ler todos os libros, todas as cousas que había sobre ele, para tomar notas, para comezar co guión, e dixemos, é imposible. Non o damos feito, non podemos, é imposible. Este home, pero que foi este home na historia da lingua galega e na historia da propia historia da Galiza? Este home estuvo en todo, estuvo no Seminario de Estudos Galegos, estuvo no anteproxecto do Estatuto da Galiza, estuvo no Partido Galeguista, estivo na FUE, na Federación Universitaria Galega, estivo despois na Real Academia, pero na Real Academia Galega, máis pasou polas milicias da FET-UXT durante a Segunda República, estivo na cárcere, foi director do Colexio Fingoi, estivo en Galaxia, fundou Galaxia, fixo toda a historia da literatura galega, fixo a gramática, foi o primeiro profesor de lingua galega na universidade en Filosofía e Letras, creo que aínda era Filosofía e Letras, despois foi o primeiro catedrático, elaborou as primeiras normas da lingua galega. Entón dixemos, que morremos aquí, isto como levamos unha biografía, morremos aquí, este señor mátanos a nós. Entón que empezamos a facer piadas con Xermán, e Xermán tivo a idea e empezamos a pensar, que pasaría se este home, este grandísimo catedrático da literatura, da lingua galega, que fixo a historia da literatura e a gramática, dixo, que pasaría se este home, en vez de estar no ostracismo, no exilio interior na Galiza, tivera tido suceso, tivera tido éxito? Que pasaría se as súas posicións lingüísticas non foran derrotadas por un golpe lingüístico en 1982? Que teria pasado? Entón, por iso empezamos con unha ucronía. Se pasase isto, como teria acontecido a historia da lingua galega, que teria pasado na nosa sociedade? A partir de aí comezamos cunha ucronía, que é de onde parte o libro parte da posibilidade de que a súa postura lingüística, a súa tese lingüística, tivese sido a maioritaria, tivese sido a que tivese sido adoptada pola Xunta da Galiza e pola RAC. Entón, comezamos así, e a partir de aí comezamos a desenvolver os diferentes capítulos, pero agora é mellor que fale un pouco Xico do... Nada, eu quería dedicar unha palabra á obra, á parte gráfica, non? Que eu creo que se expresa por si só, o traballo de Iván Suárez, eu acho que é unha maravilla, calquera que podedes ver por dentro. O traballo un negro, branco e negro contundentísimo, dinámico, era un desafío, porque isto non é unha obra de acción, non há tiros, non há bombas, ainda que un pouco sí, está a guerra civil. Mas o resto é máis ben aventura de escritorio, non? Ainda que tamén hai navalladas, mas non. E ele levou ese esforzo, o esforzo de recrear o Ferrol nos anos 20, cando Carballo é un adolescente, o Compostela nos anos 30, do seminario, precisamente do local onde estamos agora. Que, por certo, na banda deseñada, os personaxes fican na porta, non entran. Aquí nós agora xa conseguimos entrar, se traemos a Carballo de novo ao seminario. E é un traballo espectacular, con uns deseños que rapidamente nos sitúan, incluso para a xente nova, porque este é un proxecto que queremos que chegue aos liceos, van poder ver figuras históricas fundamentais da historia da Galiza e tamén da España, por exemplo, Franco, entre outras, e rapidamente seguida o van
o van ver, é unha caricatura psicolóxica do Cevillita, porque vese perfectamente, a súa cara de asesino fica perfectamente retratado en 4 trazos, é un deseño espectacular. E nada, e polo demais, o que dice Irene, comezamos con unha cronía, rematamos con un epílogo de esperanza, porque, como dicía a historia, Carballo dicía que a historia había que rectificala, sempre estamos a tempo de rectificar a historia, por tanto, o epílogo fala un poquinho disso, ainda que non quero facer spoiler, por tanto, non, máis ben, e son 6 episodios da súa biografía, que non son realmente biografía pura, nós permitímonos novelar o personaxe, como ele tamén fixo un Scorpion, de ter personaxes reais que falan con personaxes ficticios e contan unha historia que a veces é real e a veces ten algún tinte fantástico, ficcional, para contar unha historia que nós non a coñecemos, ninguén a coñece, é a vida deste home e para podela construir tivemos que tirar de moitísimas fontes. Quería agradecer tamén nese sentido o traballo de documentación e os nosos asesores, o Ernesto Vázquez Sousa e o Tiago Andelo, que nos deron acceso, e logo o traballo de persoas como Aurora Marco, Martiño Montero Santalla, o Ramón Raimunde, ou tantos outros que fixeron este traballo de manter viva a obra e a chama deste gran galego que foi Carballo, que durante un tempo foi condenado un poquinho a desaparecer, mas agora acho que resurxe con forza, porque agora con o tema do COVID, máis dun ano vai ter 2. Valentín, non sei se tú queres dizer algo. Sí, o ideal sería, claro, pues tamén queríamos aproveitar isto, para pedir ou para reclamar casi, que o ano Caballo Calero realmente dure un ano máis. Sería unha injustiza, ou máis outra, que ficase reducidos a este ano tan extraño. E penso que o Caballo Calero merece máis un ano e merece realmente que as persoas o coñecen. Realmente neste libro queremos chegar a persoas que de outra forma dificilmente chegarían a coñecer a personaxe. Realmente concordo contigo, que é unha personaxe realmente invulgar. Realmente extrañame que a todo vegano fan un filme, un thriller, por exemplo, con todo isto, era espectacular, Caballo Calero lutando a luta autográfica, realmente, vamos, eu penso que podía estar nominado aos Óscar con certeza. Sí. Con este autor temos boas historias. Sí. Dá moito, ficou moito sen contar, dá para moito. É unha biografía, como sabedes, comeza na época da ditadura de Primo de Rivera, pois continúa na época da República, da Segunda República, a Guerra Civil, o franquismo, a chegada da democracia, os anos 80, con os famosos debates pola normativización da lingua, por tanto, este home pasou por todo iso sempre querendo ou non querendo sendo protagonista. Por tanto, é unha figura central, pola obra desfilan, pois, desde Cabanillas, Torrente, que hai tantos que xa non sei. Fernández del Riego, o seu grande amigo. Ramón Piñeiro, Filgueira Valverde, pasan por aí moitísimas persoas. E depois tamén queríamos dedicarlle parte da obra a muller, Si, deso quería... A María Eugenia, a María Ignacia, perdón, María Ignacia Carballo Calero Ramos, María Ignacia Ramos, estou eu. Que, bueno, conta tú, Irene. E que cando chegamos a facer a obra, puxémonos a tomar notas de todas os libros, e pois pasa o que vemos aquí, nos cuadros, nas fotos do seminario destes galegos, só aparecen figuras masculinas. Mas cando comezamos a investigar un pouco máis, resulta que no seminario destes galegos da época dos anos 20 xa había mulleres e aparecen aí, e vense que estaban, sábese de algún nome que aparece e demais, mas en ningún sitio aparece nada reflectido sobre elas, nin hai nada moi pouco na Wikipedia, nin aparece nos libros, nin demais. Nos encontramos algunha referencia, precisamente a súa muller, María Ignacia Ramos, era membro do seminario de Estudos Galegos. Creo, non sei se pero era na parte de historia,
porque ela estaba estudando historia e era na parte de historia, creo que da historia da arte tamén e demais. E esta muller, xa foi unha grande colaboradora de Ricardo Carballo Calero, porque axudou a tomar notas, axudou a facer, ela e as súas dúas fillas, axudaron a facer toda a historia da literatura galega e a gramática, porque senón, sobre todo a historia da literatura galega, porque senón todas esas notas todas que tiveron que tomar, que se facía todo a mao, e é un grande volume, non estaría feita así, e non aprecia nada sobre elas. Entón, nos dimoslle protagonismo á muller. Na parte na que está en Compostela, no Seminario de Estudos Galegos, aparece moito a muller con el. Ten en Ferrol unha grande amiga súa, ali, que está sacada da ficción, sacada de Escorpio, pero é a súa grande amiga e é unha muller que o leva a cometer, digamos, a meterse en situacións de perigo, porque el non era nada dado perigo, a meterse en situacións de perigo e é ela a que o conduce a esas situacións, a él e a Torrente. Ela é dinamizadora, son os tres que están aquí na capa, aquí se ve. Torrente, claro, Carballo no medio e a Cheli. E esta está sacada de Escorpio, da ficción. E Bota que continúa durante todo o libro, non? E entón esta muller levaos a eles a unha serie de aventuras ali en Ferrol. E despois a súa muller, a súa futura muller, a María Ignacia Ramos, está ao seu nivel intelectual no Seminario de Estudos Galegos ali. E despois aínda sai unha menina que en un dos interludios sai unha historia moi bonita que está de outro guionista que fixo ese interludio, na que se conta a historia del que está no Colexio Fingoi como director e que lle dá un libro a ela, como nena estudante que está ali, que o seu pai fora represaliado, que fora amigo del e estaba represaliado, iso é ficción, non? E lle di, é que a amizade pode continuar por moitas vías, e dalle un libro que non se sabe moi ben o que é, pero é en galego. E entón, nós pretendemos tamén darlle xusto nesta altura que non se lle daba a muller, que non tiña ningún protagonismo, pretendemos dentro desta obra que iso aconteza tamén. Vamos fechando. Pois nada máis, pedirvos que dediquedes un minutiño agora que xa comezar a chegar ás librarías e as persoas que nos apoiaron no Berkami, xa o terán na casa, máis os demais que lle botedes un olliño, acho que é unha BD digna, é un produto como produto consistente, tense de pé, como interesante, e pensamos que é unha obra que merece. Carballo merecía algo parecido e nós humildemente pensamos que conseguimos facer algo para que se lembre. Quen a teña na mão terá tamén, alén de banda deseñada, terá as súas poesías, unha pequena escolma poética e outras sorpresas que hai no interior, que non queremos revelar, mas que poden tamén animar. Non sei se o editor quer dizer algo máis. Nada máis. Está feita con moito amor a lingua galega portuguesa e a Carballo Calero e a toda a historia da Galiza do século XX.